FP. Aquí hai futuro. No programa doxe falámosche dos procedementos que teñen que seguir as persoas que queiran entrar nun proceso de acreditación de competencias. Os procesos de acreditación de competencias van dirixidos aos traballadores e traballadoras que, tendo experiencia profesional, non dispoñen de ningunha certificación oficial do seu saber facer. Non conduce directamente á obtención de ningún título de formación profesional, nin de grao medio, nin de grao superior. Conduce directamente á obtención dunha certificación oficial. As persoas interesadas poden solicitar información nos centros de formación profesional, nos centros integrados de formación profesional ou nos centros da Consellería de Traballo. Basicamente, as persoas traballadoras, unha vez inscritas, teñen que pasar por unha fase de asesoramento onde un asesor da familia profesional fai unha primeira traducción da súa experiencia profesional a termos de unidades de competencia. Despois, o asesor axudará ao traballador ou traballadora a recopiar todas as probas que acrediten a súa competencia profesional ante a comisión da avaliación. E posteriormente sempre vai a tomar algunha proba directa de competencia. O normal é simulacións nos centros onde se realicen as probas ou ben, isto en algúns casos, en moitos, a observación directa no posto de traballo, de actividades de traballo de alto peso específico. A certificación obtida poderá poñerse en valor posteriormente, de cara á consecución da cualificación completa dun título de formación profesional ou dun certificado de profesionalidade. Este proceso vai ter un gran impacto en España, na comunidade nosa, evidentemente, pero tamén en toda España, porque neste momento temos datos de que aproximadamente entre 10 millóns e 12 millóns de persoas poderían ser obxecto deste proceso. Se queres máis información sobre a formación profesional ou para solucionar calquera dúbida que teñas, consulta a nosa web www.edu.xunta.es/fp. FP. Ti tes futuro.